En primeiro lugar, señora presidenta, quería saudar e darlle os parabéns ao Comité de Emerxencia, que son dos traballadores e traballadoras de Megasa, que están fora do pazo do óleo, á espera do que teña acontecido na sesión que na proposta que hoxe imos a debater. E, sobre todo, saudalos, señora presidenta, porque teñen unha loita cívica ben honrosa. Levan máis de 10 anos peleando na defensa da legalidade na comarca de Ferrolterra, na defensa da legalidade que non é máis que pechar a planta de gas perigosa, medioambientalmente contaminante, que hoxe temos a desgraza de ter no interior da ría de Ferrol. Temos a razón, señora presidenta, temos a razón nese comité de emerxencia que leva tras de sí a máis de 60 colectivos sociais que defenden a legalidade. Temos a razón porque así o din máis de 3 sentenzas, unhas do Tribunal Superior de Justicia de Galicia e a última, señora presidenta, a que resolveu definitivamente un dos pleitos que ten causa no Tribunal Supremo e que finalmente acuña a nulidade de todo o proceso e declara nula a modificación puntual que se tiña feito no Concello de Mugardos para pretender acomodar a legalidade. Pero antes desta cuestión e despois dos parabéns a estes colectivos, señora presidenta, queremos sinalar que esta planta de gas ten un pecado orixinal. Ten un pecado orixinal que, como todo o que lle gusta ao señor Feijó, ten carácter de confidencialidade. Un convenio asinado en Santiago de Compostela o 20 de xullo do ano 2000 entre o señor Manuel Fraga, a Xunta de Galicia, Endesa, o Grupo Tojeiro, Unión Eléctrica Fenosa, Sonatrach e, por suposto, Caixa de Galicia. Un convenio leonino que atenda contra os intereses do noso país. Un convenio que calquera ser humano querría ter, porque aquí se di alto e claro que no caso de que efectivamente a esta infraestructura gasística teña perdas, efectivamente nos, con recursos públicos, vamos a solventarle todos os problemas que teña efectivamente esa infraestructura gasística. Pero, señora presidenta, máis aló da legalidade que xa nos deu a razón o Tribunal Supremo e que cuestiona, por tanto, a legalidade e a ubicación da planta de gas no interior da ría de Ferrol, o que temos que dicir, señora presidente, e denunciar é que ten pasado para que finalmente unha infraestructura que iba a ubicarse no exterior da ría de Ferrol e que ademais o porto exterior estaba diseñado, planificado xustamente para ubicar ali esa infraestructura, que ten pasado para que definitivamente mudaran eses plans e hoxe teñamos unha bomba no interior da ría de Ferrol. Unha bomba, señora presidenta, a tan só uns pequenos metros dun arsenal militar. Como ben sabe vostede, o Ministerio de Defensa emitiu un informe desfavorable por mor do risco de perigosidade que tiñamos e por mor de que, como todo mundo sabe, incluso o Partido Popular sabe, non cumplimos a normativa vixente. Voulle dicir máis, non somente o Ministerio de Defensa, sino que o señor Álvarez Cascos, no ano 2001, cando era ministro, dictou unha orden ministerial que vou a leer e que decía literalmente: a operatividade de rendimento do porto no interior da ría de Ferrol está ligados e limitados polo tamaño do buque, bueno, que ten que navegar ao longo dun canal de entrada en condicións de seguridade, e xa neses casos sucederon casos puntuais de accidentes no canal que, por fortuna, non tiveron consecuencias. Con esta orden ministerial, o señor daquela, Álvarez Cascos, obviamente informaba desfavorablemente a posibilidade de ubicar unha planta de gas no interior da ría de Ferrol. Non sabemos o que pasou, o que sí que pasou foi un pacto corrupto de connivencia político-empresarial que finalmente a planta de gas está hoxe na ría de Ferrol, vulnerando a normativa Seveso, vulnerando o Tratado Ramín e, sobre todo, como ben sabemos, vulnerando todas as sentenzas que ata agora, señora presidenta, non fomos quen de executar. Na Comisión da Corrupción, un dos magistrados, experto en Dereito Contencioso Administrativo, sinalou e falou a preguntas desta voceira do que ten acontecido xustamente na corrupción
e da planta de gas. E, efectivamente, o magistrado sinalaba como un dos casos denominados de corrupción legislativa, é dicir, que os que estamos aquí se poñen aos intereses do capital privado para facer negocios e votar a favor dos seus intereses, vulnerando o interese xeral da cidadanía e, sobre todo, vulnerando un dereito fundamental como é o dereito á vida. Que ten pasado, señora presidenta, para que, a pesares de termos tres sentenzas que nos dan a razón, a Xunta de Galicia permaneza no accionariado desa empresa que é contaminante, perigosa e que ten que estar fora da nosa ría? Que ten pasado para que a Xunta de Galicia continúe nesta senda cando sabe, efectivamente, que nin siquiera cumplimos ese plan de emerxencia exterior, que ademais hai unha trampa que se fixo, que fixose sumando, facendo un único plan para as tres empresas que son unha auténtica bomba, como é Forestal do Atlántico, Imegasa e a propia Reganosa. O único que fixeron vostedes foi entregar efectivamente unhos dítimos á poboación, a esa poboación de Mugardos que tan só teñen a 100 metros a planta de gas das súas casas, e eso sí, darlle un kit de emerxencia, por se acaso efectivamente saíamos volando, que é o que nos pode pasar. Que ten pasado para que non se aplique a norma específica e se teña aplicado unha norma xenérica, particularmente a CPR 18, e non efectivamente a norma que regula todos os procesos e instalacións de equipos de gas licuado? Que ten pasado, señora presidenta, para que efectivamente se permitan a entrada de gaseiros na ría de Ferrol vulnerando a legislación vixente? Que ten pasado cando non se cumple, señora presidenta, ese convenio leonino que exixía que para poder otorgar e aperturar o funcionamento da planta de gas, efectivamente, os socios tiñan que consumir cando menos 85% da demanda producida pola propia planta? ¿Sabe vostede que eses socios non chegan ni siquiera a consumir o 10% dese 85% do que falaban? Que ten pasado, señora presidenta, para que, a pesar da ilegalidade, volvan a interesar que se amplíe a capacidade da planta ata conseguir dúas veces e media máis a producción, a pesar de que todos os datos da Comisión Nacional de Enerxía desvelan todo o contrario? E vou a dicilos, non son da Alternativa Galega de Esquerda. Informe de supervisión da xestión técnica do sistema gasístico. E efectivamente, nos fala Clariño, a última planta en producción é a planta de Mugardos en toda España, e dinos que a planta de gas de Mugardos sitúase 260 días por debaixo do mínimo técnico imprescindible, e efectivamente 65 por debaixo do mínimo técnico imprescindible. Que ten pasado, señora presidenta, para que vostedes sigan nese accionarado? Que ten pasado, señora presidenta, para que efectivamente o Partido Popular, o señor Feijóo, a través da Comisión Europea que visitou a Ría de Ferrol, e xa temos aquí un documento de traballo, estean presionando e exixindo a retirada do informe expedido pola Comisión de Peticións para que seña votado polos deputados e deputadas do Partido Popular? Exixen non a retirada do que ten que ver xenéricamente coa Ría de Ferrol, exixen a retirada do que ten que ver nese informe con a planta de Gasteño aquí, señor Tellado, en inglés. Pero vostede, Maiseo, seguro que sabemos ler inglés. Despois, no segundo turno, leo yo para que quede tranquilo. Que ten pasado, señora presidenta, para que non se desmantele esta rede corrupta na que, efectivamente, como dicía o contrato leonino do señor Fraga, o Grupo Tojeiro fixo un grande negocio? Primeiro, vende un terreno a Reganosa con unhas plusvalías nada máis nada menos que de 4 millóns de euros. Despois, nunha concesión portuaria con 23 millóns de euros. Temos, ademais, a graza ou a desgraza, xa é unha burla, de que ese señor inefable, o responsable do roubo das caixas, que tiña que estar sentado diante dos tribunais de justiza deste país, como lle dixemos o pasado venres, seña un dos asesores económicos na actualidade do Consello de Administración de Tojeiro. Por todas esas razóns, señora presidenta, interesamos ao pleno desta Cámara, en primeiro lugar, o peche da planta de gas no interior da Ría de Ferrol por ser deficitario e porque se teñen pechado o gasoducto de Tui para que outros fagan negocio. En segundo lugar, que se denuncie, para que se denuncie este convenio secreto do señor Fraga e os grupos que hoxe soportan esa empresa. Asimismo, instar ao Goberno da Xunta para que cumpla a sentenza firme
do 11 de maio do 2012. E finalmente, para que se faga público todo expediente sobre planificación do solo, análisis de riscos previos á decisión, así como as achegas veciñais, durante todo o proceso, segundo exixe a Directiva 96-82. Esperamos ter, diante desta flagrante ilegalidade, o voto favorable dos grupos da Cámara. E tamén esperamos, señora Presidenta, que nunca máis, despois de dictar a terceira sentencia do Tribunal Supremo, nunca máis unha grande autoridade pública, como é o señor Feijóo, diga diante dos medios de comunicación que vai a mudar rápidamente a legislación para acometer a planta de gas a legalidade. Eso é corrupción.